A librería El Cisne, o Bar Os Fornos e José Ramón Outeiral son os gañadores duns premios AB de récord. Registraronse 780 votos e a gala celebrase este venres na Pousada. A Asociación Boirense de Empresas prepara xa un dos actos máis agardados do ano, a gala dos premios AB. Celebrarase este venres día 14 na Pousada da Galiza Imaxinaria e recollerán os galardóns ás empresas máis votadas polo tecido asociativo do municipio. Tivemos récord de votacións, votou moitísima xente, iso quere dicir que cada vez facemos máis piña entre os asociados. E nada, darlle a noraboa á librería El Cisne como mellor negocio e aos Fornos por mellor empresa. E nada, este ano o premio de honra recae en José Ramón Outeiral, de Transportes Outeiral. E nada, esperamos que sea unha gala pois bueno, moi visitada, de moita afluencia, porque xa o ano pasado batimos récord de asistencia. Este ano, bueno, pois por primeira vez vai a ser por invitación, porque, bueno, non queremos tampouco pasarnos de aforo. Temos moitas sorpresas que non podemos desvelar de momento, pero vai a ser unha gala moi emotiva e moi bonita. Nesta edición houbo 780 votos emitidos e 56 comercios e 64 empresas recibiron votos. Dámonos moito atención que se bateu récord, porque, bueno, para min estes premios teñen moito valor, porque che valoran aos propios empresarios e empresarias, son os que che votan e os que che dan a puntuación, e ainda por encima bater récord de xente que votou, e despois creo que foron, non sei, 60 e pico empresas que foron votadas. Eso quere dicir que, bueno, que hai unión e que se valora o esforzo que fan as empresas pois por medrar e por adaptarse aos novos tempos, que normalmente son os temas polo que se puntúa, sabes? Entón, bueno, estamos moi contentos desa piña que estamos formando entre todos. Un comercio local que, segundo apunta o presidente da AVE, está bastante ben, estánse montando negocios novos, acaban de vir máis empresas para Boiro, sobre todo de textil, de comercio, que a veces é o que máis sufre ou son os que máis pechan. Entonces aquí estamos notando que se están montando tamén algúns negocios máis, e, bueno, de momento, a verdad que estamos moi contentos. E un dos obxectivos da asociación é seguir traballando para que o comercio boirense siga medrando. Estamos cerca de 210 socios e socias, e a verdade que, bueno, moi contentos porque estamos medrando cada ano, e, bueno, despois da pandemia, pois que isto siga engrasándose e funcionando ben, pois creo que é gracias a todos, ao esforzo que facemos entre administracións, asociacións e todo. E, bueno, a verdade que Boiro cada vez parece que é máis atractivo, tanto para a xente que ven a disfrutar como para montar o propio negocio. Entón, bueno, invitamos a que todo o mundo veña, e nos dende a asociación, a verdade que están os números aí, é unha asociación que teña 210 asociados, a verdade que é para estar contentos. Este venres, a partir das 8:30 da tarde, vivirase unha nova gala dos premios AB na Pousada, que nesta ocasión estará conducida por David Amor. A asociación galardoará a librería Cisne como mellor comercio e o Bar Os Fornos como mellor empresa.